amigos, hola queridas amigas, benvidos e benvidas de novo a miña canle. Chámame Rafael Fernández Louro e son profesor de idiomas. Que tal? Como estades? Neste vídeo traivos a segunda parte con textos curtos sobre a gastronomía en Galicia para practicar galego. Imos aló. Agado que vos guste. Os pementos de Padrón. Os pementos de Padrón son unha das verduras máis coñecidas de Galicia. Cómense fritidos en aceite e servidos con sal grosso. A tradición di, uns pican e outros non. No verán celébrase a festa do pemento en Herbón, onde se degustan miles destes produtos. É unha comida sinxela que adoita acompañarse de carne ou peixe e tamén de viño. Os pementos forman parte da identidade galega e están presentes en moitos restaurantes e bares. A súa orixe remóntase aos monxes franciscanos do século XVII. O mel galego. O mel galego é recoñecido pola súa calidade. Producido nas montañas e nos vales, ten diferentes sabores segundo as flores das que procede. Hai mel de castiñeiro, de eucalipto ou de breixo. Utilízase para endulzar infusións, sobremesas e tamén para acompañar queixos. En moitas aldeas, a apicultura foi unha actividade tradicional ligada ao coidado das colmeas. Ademais, o mel era considerado un alimento curativo. Nas feiras gastronómicas pódense atopar frascos de mel artesán, símbolo do respecto pola natureza e polo traballo dos apicultores galegos. O caldo de gloria. O caldo de gloria é unha receita popular que se celebra o 8 de marzo, Día da Muller Traballadora, en homenaxe ao poema de Rosalía de Castro. Prepárase con pan, auga, aceite e un pouco de cebola. É un prato humilde que lembra as dificultades da vida campesiña no século XIX. Moitas asociacións culturais e escolares elaboran este caldo ese día, como recordo das mulleres e das súas loitas. A tradición gastronómica convértese así nunha forma de manter viva a memoria e a identidade galega. As zamburiñas á prancha. As zamburiñas son un marisco moi apreciado nas rías galegas. Adoitan cociñarse á prancha con aceite de oliva, allo picado e un pouco de pinxel. Servidas na súa concha, son un prato sinxelo, pero moi saboroso. En moitas festas do mar, como en Cambados ou Vilagarcía, ofrécense en grandes cantidades para degustar. A tradición de comer zamburiñas amosa a conexión de Galicia co mar e a importancia da pesca artesanal. Acompáñase con viño branco e pan galego. Comer zamburiñas é un prazer que lembra os sabores frescos do océano Atlántico. A enfariñada da Mariña de Lugo. A enfariñada é unha torta de fariña típica de algunhas zonas rurais de Galicia. Prepárase cunha masa semilíquida de fariña, auga ou leite e sal, que se coce en forno de leña. Adoita acompañarse con sardiñas, touciño ou ovos. Era un prato humilde consumido polas familias campesiñas cando non había pan de trigo. Hoxe en día aínda consérvase en festas tradicionais e feiras gastronómicas, como recordo da vida sinxela do pasado. A enfariñada mostra como os galegos aproveitaron sempre os produtos básicos da súa terra para se alimentar. As sopas de burro canso. As sopas de burro canso son unha sobremesa tradicional feita con pan duro, leite quente, azucre e canela. Este doce recibiu o seu curioso nome porque preparábase con ingredientes sinxelos propios das casas humildes. Era unha maneira de non desperdiciar o pan, alimento moi valioso no pasado. En moitas aldeas, os nenos agardaban con ilusión estas sopas doces que ás veces tamén levaban cacao. Hoxe xa non se comen tanto, pero moitas familias maiores aínda lembran o seu sabor. Representan unha tradición gastronómica ligada á memoria e á infancia. A caldeirada. A caldeirada é unha receita típica da costa galega, sobre todo en lugares de tradición mariñeira. Prepárase con peixe fresco, como pescada ou raia, cocido con patacas, aceite, allo e pemento doce. É un prato sinxelo,
pero destaca polo sabor auténtico dos produtos mariños. Era unha comida habitual dos mariñeiros cando volvían da faena, xa que se facía con pouco tempo e ingredientes básicos. En moitas festas populares segue a ser protagonista. A caldeirada simboliza a sinxeleza e a riqueza gastronómica do mar galego. As orellas de entroido. As orellas de entroido son unha sobremesa típica destas festas de inverno. Fanse cunha masa doce de fariña, ovos, manteiga, azucre e anís. Estírase moi fina e frítese en aceite ata quedar crocante. A súa forma lembra unha orella e dai ven o seu nome. Espolvoréanse con azucre e glas e cómense recén feitas. Nas casas galegas prepáranse en gran cantidade durante o entroido, acompañadas ás veces de filloas e licor café. Esta sobremesa é símbolo da alegría, da música e da liberdade destas celebracións tan tradicionais. As patacas de Coristanco. As patacas de Coristanco, na provincia da Coruña, son moi coñecidas pola súa calidade. Cada ano celébrase unha festa dedicada a este produto, onde prepáranse empanadas, tortillas, guisos e incluso sobremesas con pataca. O clima e a terra da zona fan que teña un sabor especial. As patacas forman parte fundamental da cociña galega. Acompañan carnes, peixes e verduras en case todos os pratos. A festa de Coristanco amosa o orgullo da xente polo traballo agrícola e pola tradición de cultivar un alimento indispensável. O licor café. O licor café é unha bebida tradicional galega feita con agarrente, grans de café, azucre e canela. Ten un sabor doce e forte ao mesmo tempo e adóitase tomar despois das comidas como dixestivo. É típico en festas, romarías e xuntanzas familiares. A súa elaboración caseira é moi popular. Cada familia ten a súa receita particular. O licor café acompaña sobremesas como a tarta de Santiago ou as orellas de entroido. Esta bebida representa a hospitalidade galega e o costume de compartir unha conversa longa ao redor da mesa. A lamprea. A lamprea é un peixe moi peculiar, considerado un manxar en Galicia. Vive nos ríos e regresa a eles para se reproducir. Acostúmase preparar a bordalesa, guisado co seu propio sangue, viño tinto, cebola e especies. É un prato de sabor intenso, non apto para todos os gustos, pero moi valorado polos afeccionados. Na zona do río Miño celébranse festas da lamprea, onde se degustan diferentes receitas. Esta tradición gastronómica ten séculos de historia e mostra a relación especial dos galegos cos ríos e cos seus recursos naturais. As xoubas con pan de millo. Unha combinación clásica da gastronomía galega é comer xoubas fritidas ou asadas con pan de millo. As xoubas frítanse en aceite ata quedar crocantes e cómense xunto cun anaco de pan amarelo que absorbe o sabor do peixe. Esta comida sinxela era habitual entre os mariñeiros e as familias humildes, porque aproveitaban os produtos máis accesibles. Hoxe en día, a combinación sigue moi presente en festas gastronómicas e nas casas da costa. Representa a unión entre o mar e a terra, dous elementos fundamentais da identidade galega. O requeixo con mel. O requeixo é un queixo fresco e cremoso elaborado con leite de vaca. É moi típico de Galicia, sobre todo en localidades como As Neves, que celebran cada ano a festa do requeixo con mel. O prato consiste simplemente en servir o queixo fresco acompañado de mel, creando unha mestura doce e suave. É unha sobremesa natural e moi apreciada polos visitantes. Esta tradición mostra como os produtos básicos da terra, como o leite e o mel, poden dar lugar a un manxar sinxelo pero delicioso. As chourizas da matanza. As chourizas fanse na casa despois da matanza do porco. A carne pícase, mestúrase con allo, pemento e sal e énchese nas tripas. Déixase curar o ar, colgadas no lume ou no fumeiro.
Así duran moito tempo e pódense comer en cocidos, asadas ou fritidas. Nas aldeas, facer chourizas era un traballo colectivo. Toda a familia axudaba. A tradición de preparar chourizas mostra o aproveitamento completo do porco, chamado o señor da casa. Hoxe en día aínda elabóranse artesanalmente e son un símbolo do sabor auténtico galego. O peixe espada na Guarda. Na vila mariñeira da Guarda celébrase cada verán a festa do peixe espada. Este peixe grande e forte prepárase de moitas maneiras, a prancha, en guiso ou en brochetas. A xente reúnese nas rúas e come ao ar libre, acompañando o prato con viño e pan. A festa inclúe tamén música, baile e actividades culturais. O peixe espada representa a riqueza da pesca galega no Atlántico e a importancia do traballo mariñeiro. É unha tradición que atrae visitantes e mantén viva a identidade mariñeira da comunidade. A bica. A bica é unha sobremesa típica de Ourense e Lugo. Trátase dun biscoito esponxoso feito con ovos, azucre, manteiga e fariña. Existe a famosa bica de Tribes, a de Castro Caldelas ou a de Laza, cada unha con pequenas diferenzas. Coñécese pola súa textura suave e polo sabor doce pero lixeiro. A bica cómese en festas familiares, romarías e tamén no entroido. Normalmente acompáñase con café ou licor café. Este doce representa a tradición da rapostaría do interior de Galicia e segue moi presente nas celebracións populares. Ben, istos foron algúns textos curtos sobre a gastronomía en Galicia. Agora, se queredes, podedes ler estes textos ou tamén buscar información sobre estes manxares en Galicia. Non deixedes de ver a terceira parte. Veña, adeus!